co repaso das novas do programa, pero antes de nada, señora María Mera, que nos traes hoxe? Comezamos coa nosa curiosidade sobre o clítores. Clítores. A ver, Eva, o órgano máis grande do corpo O órgano máis para o grande do prazer, corpo. sabes cal é? Por supuesto. Cal? O clítoris. Pois non, Eva. A pel. Pues estás me vacilando todo o tempo. No, que te gusta vacilando, no? Isto ven a conto porque un dos datos máis impactantes sobre o clítoris, Eva, é que é o único órgano do corpo cuxa única función é sentir prazer. É que estamos feitas para o placer, verdad? É que non sei que facemos aquí. Pero bueno, imos arrancar coas noticias. Imos coas noticias. Poñámonos serios, señoras, a Policía Nacional fixo unha nota de prensa este ano alertando do estafamor. Avisa que nas aplicacións de citas hai moito home perfecto que despois non é tal. A nota de prensa da policía di tamén que non podes fiarte de, atenta Eva, porque hai 3 tips dos que non se pode fiar. Perfiles con fotos moi perfectas e pouca información, que che pidan falar fora da aplicación e ademais que teñan profesións atractivas que se realicen no estranxeiro. Vale, o sea, que se che dá like un bombero australiano de 30 anos, sospeita, non? Sospeita. Vale, pois que lástima, porque eu xa me fixera ilusións, pero bueno. E eu añadiría outra cousa máis, Si lle dis hola e che responde dasme 50.000 euros, sospeita. Que eu sempre penso tamén, pero quen ten tantos cartos para andar regalándoos por aí? Totalmente. Roberto Vilar, o mellor? Non sei. Están estafando os narcotraficantes? Que está pasando? O meu marido pideume outro día 20 euros. Sí, e ti quixeches? Sabes que lle contestei? No. Si os queres, vai traballar. Pero quen Me sabe... pareceu ben, Non, non. Quen sabe de estafadores do amor, sabes quen é? Convidado desta noite, Adrián Castiñeiras, que logo imos facer todas as preguntas que queiramos respecto a este tema, vale? Que guapo, Outra noticia de Guapísimo. aplicacións de ligar é esta, atenta. Lugo leva anos sendo unha das cidades de España con xente infiel, con máis xente infiel. Sí, sí. É a terceira cidade máis infiel de España e a primeira de Galicia. Bueno, isto dixose sempre, para comer, Lugo. Son as estadísticas extraídas da aplicación Ashley Madison, que está pensada para ser infiel onde? No matrimonio. Que aplicación dixes? Eva, que faz? Que? Que faz? Estou dicindo a miña nai que lle bote de comer ás tortugas. Que, pues, pero tintas tartarugas. Saberás ti que teño eu. A ver, Teño 2 tortugas marinas. está ben. De aplicacións para ligar falaremos despois cos nosos convidados, pero atenta a seguinte nova, porque se tes unha fer, Eva, mellor que o saiba a empresa. Sí, claro, por supuesto. E canta máis xente o sepa, moitísimo mellor, Porque que vai ser o siguiente? Poñer un cartel nas marquesinas ao lado das esquelas. Isto estaría moi ben. Yo quiero Que pasou? Gustoume. Señora DJ, que pasou? Gustoume Marquesina, esquela tal. Esquela, música. Dale. Un Pues aplauso está para ben, a señora dale, DJ. dale. ¡Vamos! ir embutida en mucha lora, salir de noche con estola. Yo quiero ser señora. Moi ben. Pareceme ben. Quería poñer unha canción de señora. Moi atenta, como me faz parece grande, moi señora ben. DJ. Dicía eu que vai ser o próximo, poñer nas marquesinas Sí. post. Morreu Paco, morreu Gloria, morreu o matrimonio de Eva Iglesias. Recen un Padre Nuestro por eles, por favor. É que gilipollez é esta, María, por favor. Pois tralo despido de varios CEOs por trato de favor a subordinadas, comeza a verse admisible, Eva, que a empresa teña mecanismos para obrigar a comunicar este tipo de relacións, do mesmo xeito que se dan a coñecer as relacións familiares, que poidan xerar un conflito de intereses, entendes? Bueno, eu de verdade, eu tanta complicación é que che quita as ganas de todo, de verdade. Eva! Paco, pode salir. Continúa, María. Uno deixar correr. Exacto. Eu tamén. Eva, podoche preguntar algo? Sí, o que queiras, dime. Cantos anos levas ti casada? Cantos anos levo eu casada? Boa pregunta. Levo 8 anos, pero parece que levo 75. Pois Vanse mira, largos. Mira, para evitar este tipo de situacións tes que ir a México, porque México inventou os matrimonios temporais.
Como temporales. Sí, temporais. Pero é como a hostelería, matrimonios a media jornada. Sí, señor, pareceme boa idea. Mais ou menos, Pois está ben. a idea é que ti poides renovar cada pouco tempo para evitar divorcios traumáticos. Renovas o matrimonio. Bueno, pois está ben. Claro. Pero bueno, hai que darle unha volta, porque non está ben de todo. Por qué? A ver, porque si ti te divorcias, Sí. ven sendo porque a persona coa que te casas ven cun defecto de fábrica. Polo tanto, o Estado debería cambiarcho por un novo do trinque, ¿no? Porque renovar co mesmo eu vexo un atraso, realmente, pero bueno. A ver, tamén temos que falar de cousas positivas. É que a última enquisa do CIS sobre as relacións en España di que 7 de cada 10 están nunha relación, é dicir, que hai moitas relacións. E o 63% considera que ter parella é moi importante para ter unha vida satisfactoria e feliz, Eva. Pois eu voulle preguntar ao noso comité de expertas a ver que lle parece isto. Pois a ver, pregúntalle aí Porque se están a elas son- favor do matrimonio temporal ou non. Son a voz da sabiduría, Sí, claro, por María. suposto. Que tal? Como se chama? Póñeseme de pé. Chaman de Rosa. Rosa María. Rosa María. Mire, Pali, que nos están vendo na casa. Muy bien. Rosa María, usted está casada? Non, filliña. Por desgracia, estou viuda. Bueno, últimamente encontrome todo viudas, Dios mío. Pero ti estabas feliz co teu marido? De momento, estaba. Despois, máis tarde, non sei. Como de momento estaba? Estaba. Ahora feliz. xa non vas a estar. Claro. E ti como ves isto das relacións así a 5 anos? Ti estás 5 anos co teu home e se non che gusta, devólvelo. E danche A outro. mí me parece ben. Ben, ben, moi ben, moi ben. Pareceche ben. Sí. Sí, non? Sí. Cantos anos botaste ti casada? Eu botei 59 anos. Eva, ti levas 8. Eva levas 8. Pero como botastes tanto? Non había outra cousa. Non há. Ese é o problema de hoxe en día, Rosa. Ese é o problema de hoxe en día, que hoxe en día hai moita cousa, Rosa. Pero mira que cousa boas que tal. Quen é? A túa filla? Hola, como te chamas? Rosy. Rosy tamén. Eu non sei por que o intuía, porque sempre é nai e filla o mesmo nome. Rosa, ponte de pé, que vos caseis salidas guapas. Ti estás casada? Viuda, perdón. Tamén. Divorciada ou viuda? Viuda. Puxose nerviosa. É que, Dudou. máis ou menos, tamén viuda? Sí. Bueno, e fostes feliz no teu matrimonio? 28 anos. 28 anos. E dilo con emocionada, que ti, de verdad que sí que foches feliz. Non o quería cambiar o matrimonio temporal. No. Funcionaba de puta madre. Oh! Eva, pregunta ya outra, Non por teño favor. máis que añadir a isto. Vos estades casadas? Hola, sí. Eso, moi ben, Sí, moi boa sí. pregunta, Eva. Pero o home vive. O das tres, vale. E estades felices? Muy felices. Sí. Non faríades isto dos contratos de... No. Non, penso Pero hai que cambiar de boi, de Aí vez en cando. dubidou, Sí, ti crees? Eu creo que sí, porque lle das outra alegría ao corpo. Pode ser. Non? Non sei, depende. Pois hai opinión para todos os gustos, María. A todos os gustos. Ti que farías, Eva? Eu firmar por 5 anos e despois xa se verá. Si Dios quere.